A Xunta de Galicia presentou no DOGA as 27 liñas de transporte público que estarán activas proximamente na cidade. Ademais, tamén definiu a área metropolitana que estará formada por 4 concellos: Pontevedra, Marín, Poio e Vilanova. O goberno local mostrouse moi satisfeito con este anteproxecto. Entón, xa fixado o marco, con isto quedanos fixado o marco, pois o Concello xa ten a vía libre para proceder a dar pasos firmes para implantar o transporte a demanda. No plan están clasificadas as liñas de autobús en 2 tipos: comarcal metropolitana, competencia da Xunta, e 2 liñas urbanas, obriga do Concello. Da famosa carta aquela do 10 de decembro, 11, que chegou, non, que saída 11, que mandou a Xunta, na que textualmente dicía remíteselle xunto con esta carta a documentación gráfica das liñas de transporte que deberían ser sustituídas polo Servicio de Transporte Colectivo Urbano de Viaxeiros de competencia municipal. E no anexo aparecen todas. No anexo aparecen os planos de todas, pois resulta que agora dille que non, que se engañou. O gran cambio neste proxecto consiste en que as liñas de transporte escolar pasarán a ser de tipo xeral, un plan que supoñerá un déficit a administración de máis de 500.000 euros. Que non sepamos, as liñas urbanas, en estes momentos as que clasifican como urbanas, non están dando déficit. En todo caso, as que serían responsabilidade do Concello serían as urbanas, única e exclusivamente as urbanas. Tras este avance, o Concello terá unha reunión coa Asociación de Taxistas de Pontevedra para seguir avanzando no transporte a demanda.